Entón, a todos, seguimos cos nosos tutoriais para facernos co uso do recurso, neste caso unha actividade que é a proba, para o cal podemos utilizar diferentes opcións e examinar aos nosos alumnos e alumnas. Neste caso, no vídeo anterior quedábamos xusto na edición de proba. Lembramos, entramos no noso curso, activaríamos a edición, iríamos á sección onde creamos o noso recurso, onde utilizamos o recurso, e neste caso clicamos sobre o recurso, damos a proba dúas, e como non teño nada creado me di opción editar proba ou volver ao curso. Tamén en accións podería ir a editar proba. Prememos en editar proba e xa estou na pantalla que me vai a permitir engadir as preguntas que quero utilizar nesta proba, nesta actividade. Podería incluso modificar a cualificación máxima e lle damos a engadir. En engadir temos tres opcións: engadir unha pregunta, escollería calquera destas opcións para poder, neste caso, traballar con elas. Simplemente daríamos a engadir e crearíamos a pregunta. En próximos vídeos poderemos ver como facer con cada unha destas opcións de pregunta para crear os nosos exames. Cancelamos e continuamos. Dándolle a engadir, a segunda opción é do banco de preguntas. Preguntas que xa teríamos que ter creadas con anterioridade. Aquí vedes unha serie de preguntas que teño creadas con anterioridade, por lo tanto, simplemente escolleríamos e engadiríamos, de tal maneira que xa tería preguntas, neste caso, creadas con anterioridade do meu banco de preguntas, do noso banco de preguntas, na nosa proba. Que non me interesa? Bueno, podemos modificalas, eliminalas, podemos velas previamente, incluso podemos facer unha proba. Vou a facer para que xa excepción neste caso fora de 1, é dicir, estaría mal. Podo incluso volver a comenzar outra vez, cubrir as respostas correctas. Neste caso, teríamos a resposta correcta. Continuamos entonces coa nosa opción de editar probas. Neste caso, engadindo, podemos ir á terceira opción, que sería unha pregunta aleatoria. Neste caso, que vamos a facer? Bueno, pues ir á categoría que queremos utilizar para obter, neste caso, as preguntas. Vedes que en esta categoría, que é a do curso no que estamos traballando, había xa unha serie de preguntas no banco de preguntas creadas con anterioridade previamente. Vamos a incluir preguntas de subcategorías tamén, no caso que tiveramos, por exemplo, establecidas subcategorías dentro deste espazo, poderíamos incluílas. E as preguntas que quero coller ao azar, pois lle damos a outras 5. Lle damos a engadir unha pregunta aleatoria e teríamos, vedes, a pregunta aleatoria. Neste caso aquí nos especifica que exercicio é, neste caso aquí sería aleatoria. Poderíamos ver a opción, pero neste caso teríamos este exercicio. Pechamos a previsualización. Se queremos ver alguna outra, teríamos outro exemplo e un terceiro que, por exemplo, podría decidir, bueno, pues este non nos convence, quitámoslo. Confirma que retira a pregunta aleatoria? Sí. Con calquera delas podría facer exactamente o mesmo, e se xa considero que esta é a proba que eu quero facer, pois, neste caso, xa a tería feita. De maneira que o noso alumnado, accedendo á proba, xa podería ter unha proba ca cal traballar. Como vedes, intentar a proba agora. Decíamos outro día que, ademais, se restringíamos, neste caso, a seguridade da proba, cando o alumno intenta crear a proba,
ábrese unha ventana emerxente, vedela, na que non pode acceder a outro tipo de navegador e, por tanto, teria que traballar sobre a proba. Se vamos neste caso a proba, vemos que hai un intento. Eu agora xa non podería, neste caso, modificar a proba. Vamos a darle a editar. Vedes como desapareceu engadir, porque houve un alumno ou unha alumna que xa fixo un intento. Ao haber intentos, xa non me permite modificar. Para isto teríamos que acceder a intentos. Aquí vemos que teríamos que eliminar os intentos seleccionados. Volveríamos a proba e agora en editar si podemos engadir. Moi ben, pois xa vedes o fácil que é neste caso editar unha proba cas diferentes opcións que nos permiten engadir, crear unha nova pregunta do banco de preguntas ou engadir unha pregunta aleatoria de algunha das categorías nas que nos temos xa configuradas previamente preguntas do noso banco de preguntas. Iso todo e seguimos ampliando neste caso e adentrándonos xa nos diferentes tipos de preguntas nos seguintes vídeos tutoriais. Un saúdo, chao.